Si as persoas que están na sala o consideran adecuado, poderíamos comezar con moito gusto para non retrasar a hora de remate desta sesión, que hoxe debe ser especialmente puntual por cuestións de intendencia do propio edificio. Esta é unha mesa na que as tres poñentes, as tres palestrantes poderían, desde logo, as súas intervencións, me consta que darían para moito máis dunha hora, pero fágolles o rogo de intentar axustarnos a unha media de 20-30 minutos para así poder facer o coloquio e non prescindir de algo que para nós é un broche bonito, un peche bonito, que é unha representación teatral feita en vídeo. Para non estenderme máis, agradezo a Marilar Aleixandre, a Mónica Bar e a Ana María Freire a súa dispoñibilidade para participar nesta mesa de expertas. Cada unha das súas intervencións ben poderían merecer unha palestra individual, pero facemos este esforzo de contención para quedarnos con ganas de seguilas escoitando en sucesivas convocatorias e de poder ver os seus traballos publicados na tribuna, como así se nos comunicou. Comezo por presentar <laughs> a Marilar Aleixandre, ela sabe por que me río, non o vou dicir, sempre o contamos, é algo íntimo e personal que logo vos diremos <laughs> individualizadamente, pero con quen teño unha relación moi antigua. E, bueno, do seu currículum somente vou destacar que é multipremiada, é dicir, é unha autora que en case todos os ámbitos da escrita en que ela interviu en algunha ocasión foi recoñecida con premios como o Premio Esquío, como o Premio Álvaro Cunqueiro, como os Premios Xerais, como San Clemente, como Blanco Amor, como Merlín da Crítica. Ten unha traxectoria ampla, recoñecida, insisto, como unha das voces da narrativa galega contemporánea femenina, ademais, máis interesantes, e aquí está hoxe, ademais, con este traballo que nos ven ofrecer algo que tamén recolle na súa última publicación, feita en colaboración con María López Sández, co nome Movendo os marcos do patriarcado, o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán, que está neste momento en plena circulación, está sendo, me consta, obxecto de moitos faladoiros e tamén está sendo revisada en centros educativos. É un aporte divulgativo, aparte de riguroso, que nos aproxima á figura que hoxe nos convoca aquí. Con moito gusto falaría moito máis tempo dela, pero creo que é ela quen ten que falar. Marilar, 20, 30, 25 vou avisar. <laughs> Moitas gracias. Boa tarde, escóitase. Ben, moitas grazas ao Consello da Cultura Galega, a María Xosé Porteiro por convocarnos aquí. Eu fui profesora de María Xosé no instituto, eso é o que se refería a ela, é un segredo a voces. E eu do único que sei un pouco de Pardo Bazán, que me dediquei estes anos, é do seu feminismo. E entón, o que vou falar é da violencia social baixo a cor de deber e a virtude, que está entre aspas, frase literal, de Emilia Pardo Bazán. Entón, o que intento analizar son as nocións dos dereitos e deberes das mulleres no pensamento de Emilia Pardo Bazán, que fundamentación teórica ten e as causas as que ela atribúe ás desigualdades. E un pouco a pregunta é, son distintos os deberes naturais, entre aspas, de mulleres e homes? E isto, claro, está relacionado con se teñen mulleres e homes distinta natureza. E vou facer 100 anos de chimpo desde Pardo Bazán, porque en 2021 existe o mesmo consenso nas representacións sociais. E aquí falo de algo do que falou Isabel Burdiel esta mañá, ela deu o termo de emocións, pero, a ver, eu veño de educación, entón, digamos que é un concepto que se manexa alí, e que representacións sociais hai sobre a igualdade de deberes entre mulleres e homes, e si é o mesmo consenso que sobre a igualdade de dereitos. Entón, xa vou dicir o meu argumento, que é que se ben existe un acordo social e un consenso. Sobre a igualdade de dereitos nos países democráticos non ocorre o mesmo sobre os deberes. Hai consenso en que mulleres e homes deben gozar dos mesmos dereitos en todos os ámbitos, pero 100 anos despois da morte de Emilia Pardo Bazán, onte na exposición do quiosco Alfonso fixen esta foto dun selo que aínda non teño, pero que di centenario, pois estamos 100 anos despois, pódese dicir que esta idea dos dereitos suscita un amplo consenso social, como decía, non en todos os países. Xa sabemos que hai lugares onde os prexuizos de orixe relixiosa aliados coas estruturas do patriarcado negan ás mulleres os dereitos máis elementais. Non vou poñer exemplos, pero todos os temos na cabeza. A pregunta é, hai algunha asociación entre dereitos e deberes? Confeso que sobre isto preguntei a algunhas persoas de dereito, e concretamente asesoreime con Alba Nogueira, porque, a ver, parecíame que era así, non? Entón, pois, polo que ela me dixo e algunha texto que me pasou, históricamente no dereito considéranse prácticamente dúas caras da mesma moeda, porque un dereito subxectivo de alguén, por exemplo, o dereito ao voto, o dereito á educación, conleva un deber doutra entidade, neste caso, nestes dous casos das institucións que teñen que crear as condicións para que poidan ser exercidos. Despois podíamos entrar en si isto ocorre así ou non, non? E outro exemplo pode ser o título 1 da Constitución española, a última, non sei as de antes, que é dos dereitos e deberes fundamentais, non? Son dous exemplos. E un terceiro exemplo, de outro carácter, é a letra do himno á Internacional, que, como sabedes, pois é un himno socialista, comunista, tamén de algunhas organizacións anarquistas de 1871, e aquí hai un enunciado explícito. C'est languir en tutelle, l'égalité veut d'autre loi, pas de droit sans devoir, dit-elle, égaux, pas de devoir sans droit. A letra é de Eugène Pottier, un revolucionario, un communard de a Comuna de París. Entón vemos que, digamos que sobre isto, pois parece que están relacionados, non? Mais, claro, isto ocorre porque tamén cando se pensa, no momento, o sea, nos momentos do século XIX, na Internacional menos, porque hai mulleres, pero na Revolución Francesa, e isto Emilia Pardo Bazán dio moi claramente, na Revolución Francesa son os dereitos do home os que están, os dereitos do cidadán, e cando intenta Olympe de Gouges decir, a ver, os dereitos da cidadá e da muller, pois, bueno, guillotina. Entón, claro, están unidos dereitos e deberes. Isto é un, digamos, un proxecto, o sea, dunha xente da UNESCO, non? Que amor es trabajo no pago. Pois iso. Entón, aínda hoxe, nas representacións sociais atribúense ás mulleres máis deberes que aos homes. Falou Joe Lavagny de Concepción Arenal, que comentaremos despois. Pero non falamos de leis, falamos das representacións en xeral de que é a muller e que é o que debe facer unha muller. É unha ideoloxía difusa e nin sempre explícita, pero precisamente por ser implícita, pois resulta máis difícil de mudar. Eu analicei cuestións destas ideas e representacións implícitas na aprendizaxe das ciencias sobre algunhas cuestións e vemos que son resistentes enormemente ao cambio, precisamente ao non estar enunciadas. Mais non son únicamente ideas sociais que podemos decir da sociedade, do patriarcado ou dos varóns. Son ideas e representacións compartidas por grande número de mulleres hoxe que toman sobre sí os deberes, considerando que lles corresponde cuidar dos fillos e das fillas, cuidar dunha persoa doente que hai na casa, cuidar do pai ou da nai cando está xa ancián. Entón, pois non se considera que poderían ou deberían ser compartidos polos varóns. E entón, pois eu creo que isto, en fin, hai estudos estadísticos sobre o tempo que dedican as mulleres, os homes aos cuidados, hai moito traballo sobre isto e ademais eu non sei, polo menos na miña experiencia, o sea, nas conversas e tal, Con moitas mulleres que ademais poden ter ideas feministas, eh? Se consideran a sí mesmas feministas, pois, porén, sí que consideran que lles compete, que a súa responsabilidade facerse cargo dos coidados. Por tanto, aí estamos no máis deberes. Que di Emilia Pardo Bazán? Este texto é da educación do home e da muller, e como vexo que o ten Mónica Barcendón, que é a persoa que o traduciu ao galego encima da mesa, as persoas que estiveron no Congreso en Coruña entregouse, e ademais está colgado na páxina web da Real Academia Galega en publicacións, porque nos parecía un texto que non era moi fácil de localizar, está sempre xunto con outros escritos, e é o texto de 1892, e xa Isabel Burdiel tamén referiuse esta mañá a que hai varios momentos en que ela fai ensaios de feminismo e este pois é probablemente o máis desenvolvido. E entón, a frase a que me vou a referir, vamos, son algunhas páxinas, é esta, e cito na traducción de Mónica. Os sofistas que da forza derivan o dereito foron hábiles neste caso, fundando na submisión da muller todo un sistema de metafísica sexual. E aquí é onde ven a forza soa non consegue máis que sumisión temporal. E o asentimento perpetuo obtense dando á violencia e á servidume cor de deber e virtude, e edificando sobre o acto brutal teorías que santifiquen os feitos consumados. A mí me parece que aquí, condensado, hai unha serie de ideas que é isto que un pouco comentaba antes. Hai moitas dos aspectos e dos enunciados do feminismo de Pardo Bazán que dicimos adiantouse o que decimos hoxe. Isto non é que se adiante, é que este é un debate que aínda temos sin resolver. Entón, hai varias cousas interesantes aquí. Unha é que o que se fala aquí da violencia é violencia social, violencia simbólica, porque precisamente se opón á forza física. A forza consegue a sumisión temporal. E que é o que consegue a sumisión a longo prazo? Pois cando se consegue que as mulleres cheguen a interiorizar que isto é un deber. E claro, isto é o que ela di, isto é unha forma de violencia, cando se nos di sodes máis virtuosas. E outra idea é que a teoría vén a posteriori. O sea, edifícase a teoría, edifícase a metafísica sexual despois para xustificar, como pasa tantas veces. Ela esténdese, desenvolve isto falando, compara, os que lestes o ensaio sabedelo, comparan a monarquía e os súbditos na monarquía coa situación da muller. É moi simpático isto porque ela era monárquica, máis non sei das contradicións a que sabe yo. Bueno. E di que os grandes fenómenos de submisión e dominio na historia non son froitos de combinacións calculadas. Ela di, non é que penso que os homes fixeran como, en fin, unha conspiración, sino que hai un inconsciente impulso dictado polo interese colectivo. Esta é a frase dela. Por tanto, eu son un pouco afeccionada a facer esquemas, son de educación. Entón, desculpen, porque xa sei que en literatura me parece que non é moi... Pois, o demais deberes para as mulleres, as ideas dela son que a violencia é disfrazada, o sea, dáselle ese cor de deber, que o obxectivo é obter unha sumisión perpetua. E, ademais, esta violencia, é simbólica e social, non é a física, e que a teoría é edificada despois. Claro, na continuación, no parágrafo seguinte, e relaciona con outra grande idea dela, porque di que este sentimento, falando no caso da monarquía, que sustituía o destino propio, as cursivas son dela, do home e do cidadán, polo destino relativo do súbdito, non era senón filigrana de arquitectura sentimental labrada no aire polo instinto colectivo. É que gústame esta arquitectura sentimental porque remite ao que hoxe en día falamos das emocións e da importancia das emocións, non? O instinto colectivo do varón bastou, pois, para elaborar o concepto relativo da muller e para dar a ese erro xigantesco a fortísima consistencia que aínda o sostén, facendo último pero formidable baluarte da desigualdade. E entón, outra frase que seguro que leríades moitas veces, que a sociedade moderna proclamou os dereitos do home, pero ten aínda sen recoñecer os da humanidade. Por de aí, pois ela conclúe con esta frase que ela pretendía que fose conclusión do Congreso, que aspiro, señores, a que recoñezades que a muller ten destino propio e que son os primeiros deberes naturais, vou subliñar o de naturais, son para consigo mesma e non relativos ou dependentes da entidade moral da familia que no seu día poderá constituir ou non constituir. Isto que a nós nos parece así unha cosa como dita de paso trivial, e xa se comentou aquí tamén por parte de Burdiel, é herético completamente en 1892, como é dicir que todas as mulleres conciben ideas, pero non todas conciben fillos. Esta conclusión, a primeira, ela era tan heterodoxa no seu momento que, segundo di Narciso de Gabriel, digo, a interpretación del do profesor de Historia da Educación da Universidade de Coruña, deberon convencer a Emilia Pardo Bazán de que isto non había forma de que se votase, e entonces foi sustituída por unha como adoptada na que se falaba que polo ben das mulleres e da especie, o sea, que estaba aí esto, que xa se comentou aquí antes, de que a muller si ten dereito á educación e para ser mellor nai, que de todos modos non foi aprobada. Pero quero dicir que esta conclusión que está no texto nin sequera chegou a ser votada. Esto, e xa sabedes que alí había moitos krausistas e xente tal. Tampouco me vou a meter a analizar isto aquí, estará no artigo, pero sí que eu creo que hai moita xente que ten estudado isto, que os krausistas eran moi avanzados en algunhas cousas, pero nos aspectos dos nacionalismos eran bastante, en fin, non sei se dicir españolistas ou que, pero quero dicir, non eran precisamente progresistas, sino no aspecto da muller, pois tampouco demasiado. En todo caso, isto non foi aprobado, non foi ni siquera votado. Ben, no, tampouco me vou a estender nesto, esto está tomado do noso libro, Movendo os marcos do patriarcado, pero é un pouco porque esta idea do destino propio da muller, eu creo que é o pau de palleiro das ideas feministas de Pardo Bazán, e entón como ela, o sea, digamos, para crear esta idea, pois contribúe cunha serie de aspectos dos que únicamente, vamos, aquí estamos falando de mulleres e homes teñen iguais dereitos e deberes, por esa razón a educación das mulleres é un obxectivo en por sí, non un obxectivo relativo ao do varón, e vamos a falar un momento da cuestión de inferioridade e superioridade. Pero o que entón, a ver que pasa coa natureza de mulleres e homes. Isto, sabedes, xa se mencionou aquí, que ela ten unha influencia grande das ideas de John Stuart Mill, bueno, libros e traballos feitos en colaboración coa súa muller, Harriet Taylor Mill, que foi mencionada aquí antes, e hai, en fin, distintas persoas, este é un traballo de Kraft, que di que, este proceso por los que as mulleres son construídas como signos determinados polos imperativos interpretativos de masculinidade que autoriza, son identificados por Stuart Mill. Isto é recoñecido hoxe en día. Que di Stuart Mill sobre isto? É tamén modernísimo. Fixadevos que é de 1869, o libro é The Subjection of Women, que Emilia traduciu máis <laughs> radicalmente como a esclavitude da muller. O que agora é chamado a natureza das mulleres é unha cousa artificial, o resultado da represión forzada en algunhas direccións e da estimulación antinatural noutras. É dicir, está dicindo o do xénero antes, pois case 100 anos antes de Simone de Beauvoir. En fin, estou exagerando un pouco, pero xa sabedes que somos novelistas. <laughs> Nego que ninguén poida saber, isto tamén mencionouse aquí hoxe, poida coñecer a natureza dos dous sexos na medida en que só foron vistos na súa presente. relación do un ao outro. O sea, entón, el vén a dicir, non sabemos como é a natureza da muller. Eu, o natural, como teño unha formación de bióloga, porque son un bicho bastante híbrido, eu no natural é que non creo prácticamente nada. Na xenética creo o xustiño, non? Entón, dediquei moita parte da miña vida académica de educación a escribir sobre o determinismo biolóxico. Entón, claro, estas apelacións ao natural, que agora incluso aparecen na comida, non? A mí me venden unha cosa e me din esto natural, e eu digo, mira, non creo no natural, os deixo un pouco desconcertados, pero, a ver, é que é tremendo que esta apelación siga funcionando. Pero digamos que aquí xa Stuart Mill di que non, que a natureza que non podemos apelar a ela. Claro, esta idea, acaba de falar Yola desto, non é a idea incluso das mulleres que nese momento defenden que as mulleres teñan os mesmos dereitos. Porque, por exemplo, Arenal, e eu tiven que ler un montón de Arenal, porque ademais de ese libro, ocorréuseme face-la protagonista dunha novela e entón lime moitos dos seus escritos, e ela sí que cree que as mulleres son moralmente superiores e precisamente, como citou yo, di que as mulleres teñen que encargarse dos coidados. Entón, o pensamento feminista de Emilia, nese sentido, é máis moderno que o de Arenal, porque ela di non son intelectualmente inferiores, pero tampouco as considera moralmente diferentes. Non vou citar moito de Arenal, isto é da súa memoria ao mesmo congreso, por tanto, de 1892, onde di: no entraremos aquí en la cuestión de si tiene inferioridades, pero es evidente que tiene desventajas naturales. As cursivas son dela, non as puxen eu. Desenvolve un pouco isto e entón acaba propoñendo, eu isto sí que confeso que non o entendín, pero acaba propoñendo dúas cosas. Por unha parte, que non teñen que estudar cousas como metafísica, as rapazas, que non ten que ser igual o currículo, que non teñen que estudar metafísica nin cálculo infinitesimal. Por qué? I don't know. Porque ademais resulta que Leibniz, o creador do cálculo infinitesimal, era firmemente partidario que as mulleres estudaran o mesmo que os homes. E despois Arenal propón profesiones fáciles, chama ela, e di reloxeira ou telegrafista. Estiven buscando cando empezaron as mulleres a ser telegrafistas. En España hai unhas fotos moi simpáticas das primeiras e é bastantes anos despois, ou sexa, que ni siquiera que por iso o podan aceptar. E Emilia neso é radical, 100%. O sea, todos os estudos, todas as profesións e coeducación, que xa tamén se mencionou aquí, non? Por tanto, pois digo isto porque tamén durante este ano, entre cousas que se escribiron, eu li nalgún sitio que Arenal era máis feminista. En fin, eu a mí o de máis ou de menos non me gusta, paréceme máis claro o que dixo yo, feminismo de igualdade e feminismo de diferenza, pero desde logo, como propostas radicais, son menos radicais e especificamente pensando que as mulleres son diferentes. Entón, creo que estou cerca dos 20 minutos. Estás, quédanche 5 minutos. Entón, vou acabando. <laughs> Bueno, ás veces metemos tanto a directa. Estará máis longo na tribuna. Entón, a modo de conclusión, pois non máis deberes. Claro, a miña análise enmárcase, xa está claro, na perspectiva feminista segundo a cal as mulleres non teñen ou non deberían ter máis deberes que os homes, comparando coas representacións sociais, que xa digo aínda, na actualidade atribúen máis deberes ás mulleres, atribuídos polas propias mulleres. E como noutras ideas feministas, Emilia Pardo Bazán non só critica esta atribución, sino que identifica o modo en que se constrúe unha teoría para xustificar a subxugación. Entón, claro, adiántase debates actuais e sinala que esas etiquetas de virtude e deber pretenden agochar a sumisión. A min cada vez que me din que as mulleres debemos ser máis xenerosas, eu non sei se as mulleres que estáis aquí o escoitades, a min téñenmo dito e non hai tanto tempo, máis solidarias, eh? Todo eso, eu, o sea, alporízome moitísimo con esas cousas, pero é que aínda se di, eh? Porén, repito que na nosa natureza nada está escrito e o destino, pois, escribímolo nós. Eu creo que eso Emilia pois o tiña moi claro. E moitas grazas. Este é o libro que se refería. Grazas, Marilar. Falaches 20 minutos. Moitísimas grazas, que barbaridade, que disciplina. Logo, espero que no coloquio podamos abordar moitos dos fíos que deixaches para volver a retomar, para volver a retomar. A continuación vai intervir Mónica Bar Cendón. Mónica ten unha traxectoria moi consolidada tanto en publicacións como en traduccións que demostran o seu interese e coñecemento sobre Emilia Pardo Bazán, feminista moi coñecida e querida en Galicia, desde logo en Vigo témola como unha referente, e non podo deixar de dicilo porque, bueno, cando hai ocasión de lembrar a relación persoal, porque non se vai facer, non? É moi extensa a súa bibliografía de artigos e estudos sobre Pardo Bazán en diferentes publicacións. Non me dá tempo a citalas todas, pero me vou quedar coa máis próxima e ao mesmo tempo unha das máis valiosas desde o meu punto de vista, que é a Festa da Palabra Silenciada, onde ela foi unha das súas creadoras, das súas artífices. Sin ela esta revista absolutamente única no mundo editorial, desde logo, das letras, vou dicir así, iberoamericanas, creo, pola súa temprana aparición, pola súa coherencia de contidos e polo seu aporte á investigación e ao pensamento feminista con ollada extensa horizontal cara a todos os aspectos posibles de análise. Aí estivo sempre Mónica, desde os principios, os primeiros tempos da revista, creo que no 87 xa se lle dedicou un especial, non? A Pardo Bazán, no 87. No, pero ti estiveches despois e seguiches. Quero dicir que <laughs> esa revista da que ti fuches tamén unha das grandes artífices, por ser algo propio de nós, témola dixitalizada no Consello da Cultura e está a disposición de todas, me parecía que hoxe era un bon momento, téndote a ti aquí e co teu permiso, para citala, non? Mónica vainos falar de Malpocadas e Vingadoras na obra de Emilia Pardo Bazán. Por non ocupar máis tempo, non porque non poides estar falando dela 10 minutos máis, voulle pasar o micrófono. Si podes 20 minutos, estupendo, si non hasta 30, <laughs> hasta 30 podes. Non me pégasme un codazo. Bueno, boa tarde. Imaxinan que Pardo Bazán fora invitada a entrar na academia hai 130 anos. Outro galo nos cantaría. Bueno, sería o síntoma de que los llamados prejuicios de educación, prejuicios políticos, en definitiva, la base de las dificultades subjetivas, intelectuales y emocionales que atascando la corriente de juicio la dejan estancarse y corromperse, sería el síntoma de que todos estes prexuizos foran superados. E Pardo Bazán citando a Herbert Spencer. Tardaron 265 anos en admitir mulleres na Real Academia Española, con honrosa excepción de Isidra de la Cierva, unha dama superdotada que no século XVIII e con 17 anos deu o seu discurso de presentación e non apareceu máis pola Academia. 95 anos tardou a Real Academia Galega só en admitir escritoras. Lémbrome. Foi no coloquio en que Ana Freire presentaba o monográfico 250 anos do nacemento de Emilia Pardo Bazán. E cando eu recordaba esa eiva desde o público, eu era aínda máis fervorosa que nestes momentos, pois de súpeto desde o público tamén sai unha persoa, un entrañable Xosé Ramón Barreiro, e di, anunciando a boa nova, que Xoana Torres este mesmo sábado será proclamada académica, e estamos falando do ano 2001. Mais a estas alturas, coido, non sei, veredes vos, que distamos moito do aquelarre, con todo o cariño do mundo, que vaticinaba Valera, que tiña medo de que se convertisen nun aquelarre. A ver, ia dicilo, pero me parece que o presidente xa non está, pero digo, dádeme unha boa nova, non? Porque eu cada vez que falo parece que, bum, é como se saltara <laughs> a lebre. Ben, felicito as institucións, as persoas que organizaron este centenario para ir solventando a débeda histórica para con Pardo Bazán, que falaban tamén esta mañá a Villares, e ogallá volva a ser unha cita regulada no calendario, porque a vaga de prexuizos da que foi e aínda é obxecto a nosa intelectual é tan persistente como seu legado, denostada por xente que querería tela borrado da nosa historia, por xente que nin a leu. <laughs> Claro, é que, como diría Concepción Arenal, a ignorancia botada á súa sorte éche invencible. Esta idea é para meditar. Eu medito en voz alta con vostedes e como son escasas as posibilidades de comunicarme cun auditorio de tan amplos horizontes para estes debates e como non temos unha cacharrería, como no Ateneo, pois meditaba nestas prevencións sen comprendelas moi ben aínda. O seu pensamento é amplo, de indagación científica, non dun sentimento, en sentimento entre aspas, galeguista ao pé da letra. Pardo Bazán sospeitaba de todo o sentimental, dicía, nos dominios do sentimento dáse por real o absurdo. É máis europeísta, máis iberista. Ela dicía da fronteira artificial do Miño, non? É protagonista do pensamento de Feijoo, de Concepción Arenal e de tantos escritores que figuran na nómina da Revista de Galicia, da que tamén foi editora Ana María. Galicia está no cerne da súa obra. Por eso resúltame absurdo o empecinado enfrontamento Rosalía de Castro Pardo Bazán, que é un canon, é continuo, por elementos conxunturais, digo, fora de elementos literarios, o cal sería moi interesante. É que non hai espazo para dúas escritoras en Galicia, non hai espacio. Isto é un atavismo patriarcal. Si non hai espacio para máis dunha escritora nesta terra, que dirán os imbéciles escuros tamén do himno galego, de Pondal? Si non nos damos a valer nós, si non nos damos a valer nós mesmos ou mesmas. Estos son, claro, teño que roubarlle estos términos a un galeguista sin tacha, non? Isto é algo, é peor que un crime, é un erro fundamental e monumental. Entre tanto, Pardo Bazán era escolmada no xornal Coruña Moderna a propósito do seu admirado padre Feijoo. Dicía, cuando la raza en vez de cantar razona, produce el ejemplar Feijoo, en quien las cualidades galaicas saltan a los ojos. Después de leerlo despacio, lo definí como sagaz, mudo, tesonudo, que contesta una pregunta para darse tiempo a reflexionar, que ama la investigación por la investigación, que gusta de saber todo, que refrena los vuelos de la imaginación y su credulidad supersticiosa con el buen sentido, y que lleva en su equilibrado temperamento las actitudes necesarias para imponer a una nación fogosa, pero razonadora y aguda, el cristianismo, la independencia y la cordura científica, la evocación de Fijo, que fue la más alta figura intelectual entre el prosaísmo del siglo XVIII, y persuade a que la raza gallega, educada, troquelada por la instrucción, adquiriendo confianza en el derecho, encariñada con la nacionalidad, desempeñaría el primer papel en la reconstrucción de España. Esto está dito por Pardo Bazán. E así é todo, déixome contaxiar neste optimismo pardobazaniano, entre outras razóns por estar aquí. Moito obrigada, moitas grazas, María José, moitas gracias, Rosario, Consello da Cultura Galega, e moitas gracias por situarme entre estas dúas intelectuais tan importantes, estas tres intelectuais tan importantes e tan admiradas para min. Ana María, alá polo ano 2000, propúsome investigar a Pardo Bazán no Ateneo de Madrid. Interesoume moito o heteroxéneo grupo de intelectuais con que se relacionou Pardo Bazán. Confirmei o seu eclecticismo a todos os niveis, pero sobre todo descubrir a súa dimensión feminista no seu proceder, a súa coherencia. Podemos falar de revolucións sociais, da que falaba antes Marilar, pero o feminismo leva consigo unha implicación persoal. Como ningunha outra proposta filosófica, no feminismo a idea configura o modo de actuar, unha praxe que Emilia Pardo Bazán non esqueceu un só momento no seu quefacer. Instruir, abrir canles de acceso ás mulleres, facer dun discurso unha acción, proxectar o seu pensamento con demostracións públicas e políticas, tomar a voz e a palabra, como diría Porteiro, do que ela sabe moi ben. Emilia alerta que España no seu conxunto era un país atrasado a finais do século XIX e nos tempos que ela viviu. O presuposto, este é un dato que dá en la España de ayer e de hoy, no ano 1899. Instrucción pública do país era o mesmo, o presuposto de instrucción pública no país era o mesmo que o da cidade de París, ata un tercio menos que a da veciña Portugal. Como se tivese unha folla de rota, fracasadas as danzas da Academia, puso a pica no Ateneo de Madrid, onde acudía a crema da intelectualidade, a pesar de que non admitían mulleres. Ela mesma, disertadora desde o ano 87, tiña prohibido o acceso á biblioteca do Ateneo. Non sin esforzo derribou ese marco patriarcal, que comentaba Marilar, entrou de cheo como socia co número 7925, 9 de febreiro de 1895. E despois do segundo intento presidiu a sección de literatura. Tras dela entran outras mulleres como a súa amiga Blanca de los Ríos, estou me referindo no Ateneo, etcétera, etcétera. Ben pouco se ten escrito ata o momento do feminismo que impregna toda a obra de Emilia Pardo Bazán. Acertou Marilar en afondar neste pensamento, acertaron Teresa Kuh, Nelly Clemecy, Yvonne Turin, en fin, etcétera, etcétera, por falar das predecesoras. En Galiza, fora do ámbito académico, editado por un grupo de mulleres feministas, como ben contou María Xosé Porteiro, escritoras, profesoras universitarias, xornalistas e dirixida por María Xosé Queizán, sae a festa da palabra silenciada, quen lle dedicou un monográfico que está aquí no arquivo, no ano 1989, que estou no século XIX, este. Un monográfico que pasou desapercibido, como a propia revista, xa con ese nome que podes esperar, non? O feminismo de Pardo Bazán é visionario, si cita moitas cuestións máis adiante abordadas por Mary Wollstonecraft, Virginia Woolf, entroncando co feminismo radical da propia Simone, como tamén dixo Marilar, e da terceira, e diría máis, da terceira onda do feminismo contemporáneo. Podo escoitar proclamas como levan as feministas por bandeira na transición: a muller non nace, faise, ou o privado é político. Tamén fixeron unha fortísima oposición con unha secretaría que se quería formar da condición feminina, non? Que respaldaba, por exemplo, os labores domésticos, que preconizaba o afastamento da vida pública das mulleres, coa que Pardo Bazán, obviamente, discreparía totalmente, non? Non recordo que incluíse Pardo Bazán autora da Vindicación dos Dereitos da Muller, non o recordo, non sei, na súa bibliografía, pero sí Juan Jacobo, Juan Jacobo, obxecto das súas máis ferventes críticas. Para min é evidente que a educación completa e racional, totalmente humana da muller, non danará, inda máis, fomentará a verdadeira virtude, pero admitindo que sucedese o contrario, aínda que sucedese o contrario, aínda así habería que darlla, baixo pena de declarar preferible a cultura e a civilización ao estado de barbarie primitiva. Triste paradoxo dos retrógrados máis ou menos disfrazados como Juan Jacobo Rousseau. Rousseau sitúase moi lonxe tanto das feministas da diferencia como das proclamas natura... Perdón, tacho. Sitúase moi lonxe, Pardo Bazán, das feministas da diferencia como das proclamas naturalistas de Rousseau, reemplazándolo polo utilitarismo positivista de Stuart Mill. Que mal digo Stuart. Os discursos de diferenciación sexual e xenérica para Mill, en dúas propostas, bifúrcanse en dúas polas, en dúas propostas. O discurso de inferioridade psíquica, moral e física, segundo o cal se fai imprescindible a tutela masculina, e outro de superioridade, que falábamos antes, o que realza precisamente esas categorías, esa maravilla da feminidade, a virtude, a agudeza, a paciencia, a abnegación, que as fai elevarse por riba dos homes, inda que a realidade na práctica non funciona deste modo. Ser a raíña da casa pois non implica ningunha trascendencia, nin proveito persoal, nin político, que eu saiba, non? Incluso nas propostas dos avanzados krausistas, como ben decía Marila reina esa deriva de excelencia femenina aplicadas á formación. Por exemplo, Rafael María de Labra propón a formación das mulleres solteiras. La mujer soltera es digna, respetable, sin duda, pero la esposa y madre es augusta. Di Pardo Bazán: inda que non é costume de boa estratega rexeitar aliados, eu desprendereime duns que considero funestos, os que encarecen a necesidade de educar intelectualmente a muller para que poida transmitir a ensinanza aos seus fillos. Rexeito esa alianza porque, insisto, niso considero altamente depresivo para a muller, para a dignidade humana representada pola muller tanto como polo home, o concepto do destino relativo do que fala Marilar, non? Para Stuart Mill, este discurso da natureza constitúe un elemento teórico da opresión. Fronte a este pensamento negativo, las mujeres como miembros de la especie humana tienen un derecho inalienable á felicidade e o desenvolvemento da individualidade é un dos elementos indispensables da felicidade humana e para desenvolver esta individualidade é necesaria unha autonomía e la autonomía exige la situación de igualdad e de libertad. Este é o proceso, no? Encontrar unha vocación e desenvolver unha carreira forma parte da emancipación, inda que da liberación das mulleres se beneficie o conxunto da sociedade. Ben, sáltome esto do, dicíamos que eso, que todas as mulleres conciben ideas, non todas conciben fillos, o ser humano non é unha árbore froiteira que se cultive pola colleita. Bueno, en definitiva, este argumento diferenciador de índole biolóxico supón un tremendo escollo para a emancipación da muller. O feminismo radical se preguntaría en que radica precisamente isto do natural aprendido, que tamén se me adiantou Marilar. Non hai argumento científico que avale. Ben, cando se lle dará esa educación que Kant chama práctica á educación da personalidade dun ser libre capaz de bastarse a sí mismo, cubrir o seu posto na sociedade e ao mesmo tempo ter para sí mesmo un valor que emana a íntima conciencia dos seus dereitos? Ben, en primeiro termo, da felicidade fala da felicidade propia, en segundo, da dos semellantes. Realizándose hoxe a educación da muller cun fin relativo e subordinado, cheo de razón, dixo Stendhal que a educación da muller parece elixida adrede e feita de encargo para labrar súa desdita. Di Feneira, de Memorias de un solterón: la cosa que más me interesa a mí es Feita Neira, e a usted, que se supón que era o seu pretendente, Mario Pareja, el solterón, después, e a usted, Mario Pareja, o sea, a mí, Feita Neira, e a usted, Mauro Pareja. Después, lo que sigue, pero antes, el número uno. E di Mario, quedéme estupefacto, Mauro, perdón, Mauro Pareja. Quedéme estupefacto al oír salir de aquella boca virginal y formulada tan crudamente la teoría de la filaucía, y que yo, sin embargo, había erigido en norma de mi existencia. Filaucía. O argumento empírico que invalida o bioloxicismo indica que as mulleres recibindo educación adecuada por necesidade poden chegar a realizar traballos tan duros ou técnicos como a muller. Eu vin as mulleres da miña terra segando, cavando, cargando o carro, pisando o toxo, xuntando o esterco, traballando en obras públicas chapuzadas de auga ata as coxas, partindo pedra, sin que ninguén lles preguntase se estaban encinta ou aleitando. Particularidade que tanto preocupa aos que se aterrorizan ante a hipótese de que unha diputada levase no seu seo un animado xerme de humidade, de humanidade, perdón. Eu vinnas facendo oficios de modos de cordel nas estacións, etcétera, etcétera. Na obra de Pardo Bazán temos como protagonistas mulleres de múltiples oficios, camaronas, linotipistas, obreiras de fábricas, artistas, pianistas, mestras modistas, entre as profesionais. Pero o que faría esgazar o veo do templo e abrirse nos penedos unha grieta atroz sería que unha muller sentase nunha oficina a despachar expedientes ou na sala de sesións dun concello a deliberar. Pardo Bazán, como vamos de tempo? Vas pola mitade, hasta de cuarto. Ah, vale. Vou pola mitade? Sí. Bueno, vale. Ben, perfecto. Pardo Bazán delata a súa rabia, eu diría que visceral, contra a falsa ciencia ou a pseudociencia anegada de prexuizos. E examina con paciencia o inimigo, desbáncao coa mellor artillería, a razón. E esta falábamos tamén do que me vou saltar o discurso en contra do Marqués do Busto, que ademais ten gracia que é un discurso de entrada na Real Academia de Medicina, non? Que di ela que, ademais, esos signos de autoridad masculina que concede a los animales, o lo de que la mujer contiene y abarca modelos de todo lo psíquico de los animales, es que, bueno, o sea, cosa que no entiendo, trasciende a azufre de herejía gorda. Bien, dicen, no está el horno para pollos, ni yo para bromear de estas cuestiones. Estaba aí realmente dolida. Mauro Pareja di, <laughs> si consultan ustedes, relacionado con este discurso anterior, las 9 décimas partes de los doctores hablan de estas cuestiones de matrimonio lo mismo que hablarían de plantar espárragos. La mujer le salió buena a don Benicio, y en efecto, ella ni se la pegaba a su esposo. Bien, cómpre valorar os muros derribados por Pardo Bazán. As súas circunstancias privadas permitíronlle unha dedicación que non gozaron as súas antecesoras, George Sand, George Eliot, travestidas con nome masculino, as irmás Bronte, que son as primeiras novelistas con éxito, nun tempo en que escribir era considerado inmoral para as mulleres. Debían buscar a cesta da costura para gardar os escritos. Por suposto, non podían vivir da literatura. Cando Pardo Bazán falábamos das cifras, no ano 1904 gañou 12.000 pesetas. Claro que Galdós millón e medio. Bueno, teño que buscar a fonte. Vale. Fernán Caballero, nunha carta a Hackenbush, explicita a súa convicción de que o exercicio das letras non corresponde ás mulleres. Soy autora, que es ser la cosa más ridícula del mundo. La pluma, como la espada, se hizo para la fuerte mano del hombre. En outra carta que lle dirixe o 20 de decembro de 1866, dice: sabe que soy recolectora y sin pretensión alguna escritora. Apenas había tiempo libre, a poesía non precisaba dunha dedicación tan exclusiva. Narrar requería un cuarto propio e 500 libras ao ano, como dicía Virginia Woolf, non? Non podían permitirse o luxo de vivir da literatura. Tal vez había algo que tamén a separara das súas predecesoras, e que Pardo Bazán escribe para ser lida, non desde o íntimo, escribe para o mundo público, non se agazapaba en nomes nin historias simbólicas. O naturalismo de non existir Zola, e vou dicir unha barbaridade, de non existir Zola, de non existir Claude Bernard, ela mesma o tería inventado, tería inventado a novela experimental, es que non había outra. Pardo Bazán entendía que o espello da realidade instruía, non porque o seu fin fose didactismo, do que renega, sino a fantasía, que non a imaginación, quedaba fora do seu interese. Non se lle daba moi ben o conto infantil. <clears throat> Non escribe contos, salvo algunha cousiña. O seu naturalismo, máis que un estilo, un enfoque creativo, é unha declaración de principios éticos. Non se pode viaxar polo mundo sin ver a miseria, as inxustizas, a dor, a podredume moral, viaxar cos ollos ben abertos, como nos diarios, recollendo os sucedidos. As historias, os personaxes, os conflictos revelan unha intensa preocupación pola sociedade e pola muller na sociedade, comezando por ela mesma, unha muller que se separa no ano 1884 e que quere ser independente e gañarse a vida profesionalmente. Que viveza imprime ao personaxe de Feitaneira redondeándose casi obscenamente da súa primeira remuneración. Dinerito, dinerito del alma. Y al decirlo, cogió una de las monedas y con infantil movimiento la acercó a los labios. Mmm, qué bien me sabes, qué embelesada estoy contigo. Te he ganado yo misma, yo te he recibido de manos, no te he recibido de manos de ningún hombrón. No eres señal de mi esclavitud, eres prenda de mi emancipación total y absoluta. Nesta declaración sobre a realidade, apenas vemos personaxes <clears throat> como Minias Dumbría, os seus personaxes deben crear estratexias de supervivencia fronte a un mundo hostil, como a protagonista del vestido de boda, que se inventa unha personal e se transforma nunha modista francesa, Palmyre la Castagne, que dicía ela, era Palmira Castañar, no? Para venderlle trapos ás burguesas que acoden como touros mansos á procura do trapo. Podes imaxinar a unha Minia Dumbría, unha artista gañando cartos, pero non a unha señora dun pazo da Galicia profunda. Podes imaxinar a unha burguesa, imposible, a non ser que se desclase. Eh? Como Feíta, referíndose aos prexuizos das súas irmás, que se olviden de ese rótulo que dice somos señoritas y que se coloquen en la única situación honrada que les permiten las circunstancias. Si quieren continuar dentro de la clase media, aunque en su esfera más humilde, entonces que trabajen como yo. Pero ellas dicen que es una vergüenza trabajar así. En casa, añadió riendo sardónicamente, la vergüenza soy yo, que me faltan 5 minutos. Vale, soy yo quien la traigo. Pues he estado bien resuelta si no encontrase lecciones a entrar de doncella en una casa en Madrid. Sería pueblo, pueblo. Travestismo, en lo de sempre, é un conto rescatado, ¿no?, por González Herrán en el libro, en El vidrio roto. No me acuesto, ves, ahora xa me puse nerviosa. E ahora non vou a poder acabar. Ahora vou a tratar 15 minutos máis. No me acuesto sin saber, no me acuesto sin saber, entre paréntesis, si Mariano, afeminado e culto tipógrafo, é home ou muller. La estratagema fue primitiva. Simulando tropezar y caerse, se asió Solero a la blusa de Mariano. Entonces, del bolsillo del pantalón, sacó la tipógrafa un revólver chiquitito. Al que me toque lo aso. Hola, los de la igualdad, los fraternales, fraternales de calzones, ¿eh? Para vosotros, farsantes, no soy yo persona, con el traje de mi sexo me ganaría el pan, que me lo sé ganar mejor que vosotros, y estáis cansado de saberlo. Mi padre era tipógrafo y me enseñó este oficio y no sé otro. Si hay, sí que hay otro, que no necesitaba aprendizaje y al que me arrojáis al no permitirme que me gane la vida honradamente. Evidentemente se fala da prostitución, ¿no? Las mujeres como instrumento para divertiros, para pegarles, para que os guisen. ¿Nos queréis como esclavas? Pues lo primero, puño, es ser hombre, le contesta el compañero de traballo, ¿no? Ben, como observadora activa da realidade, devoradora de xornais, Pardo Bazán entende moi ben e desenvolve este círculo demoníaco da incultura, dependencia, inseguridade, maltrato, fame, prostitución, morte. Isto é constante, non? Se te saes da norma, primeiro te tes que decorar. Si te decoras demais, castigo. Temos aquí las medias rojas. Que lle pega unha malleira ao home porque comprou unhas medias, non? Sabela dos Pazos. Se non cumples co teu cometido e non fas a comida ahora, castigo, sin pasión. Se alguén proba a seducirte, castigo. Malleiras, as malleiras son o prato do día, como sabemos nos artigos da ilustración artística, mullericidios que saen aquí tamén, non? É curioso porque o maltrato non era considerado delicto no século XIX. No Código Penal, no artículo 603, os maridos que maltraten ás mulleres serán castigados a 15 días de arresto e represión como delito de faltas contra as persoas. Nos Estados Unidos, en 1819, castigábase aos maridos maltratadores con azotes e ata ben pouco, aquí eu recordo cando había que xustificar tres palizas, tres malleiras, para que fora considerado delito, o sea, reincidencia. O medo simbólico e real como arma de sometemento, e vemos contos como el revólver, el indulto. Yo iba temblando, presentimientos crueles me helaban. Reinaldo abrió el cajón del mueblecito incrustado donde guardaba el tabaco, el reloj, pañuelos, y me enseñó un revólver grande, una arma siniestra. Libre eres, como el aire libre, pero el día que yo note algo que me hiera en el alma, ese día Por mi madre te lo juro, sin quejas, sin escenas, sin la menor señal que te estoy disgustando. Ah, no, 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 no. Me levanto de noche calladamente, cojo el arma, te la aplico a la sien y te despiertas en la eternidad. Ya estás avisada. Esa para a descripción obxectiva do proceso do maltrato, conto Piña, que é impresionante. Contan que a monita Piña, estaba en Meirás e xogaba coas fillas de Pardo Bazán. E como se aburría, trouxéronlle un macho. Los primeros días, en una lucha cuerpo a cuerpo, sería imposible profetizar quién iba a salir vencedor, si el macho o la hembra, Piña o Coco. La hembra ni siquiera intentó defenderse, agachó la cabeza y aceptó el yugo. No era el amor quien la doblegaba, pues nunca vimos que su dueño le prodigase sino manotadas, repelones y dentelladas sangrientas. Era únicamente el prestigio de la masculinidad, la tradición de obediencia absurda de la fémina, esclava desde los tiempos prehistóricos. Él quiso tomarla por felpudo y ella ofreció el espinazo. No hubo ni asomo de protesta. Bueno, ya para frivolizar un pouco, é preciso unha noticia de la vida contemporánea, es preciso variar un poco, que en la variedad está el gusto, y la variedad consiste en que empiecen a realizar el gesto las mujeres. A imitación de una señorita de Santander que, según leo en la prensa, disparó 2 tiros a un burlador. Bien, cierro con un cuento. ¿Me dejas? Un trocito. Un minuto. Vale. Quería falar das vengativas e etcétera, etcétera, pero bueno, non podo. Vale. Tes 2 minutos. En realidade, cando te dixen que te quedaban 5, te quedaban 10. Bueno, que de verdade es, pois, franca, nos vamos conociendo, vaya, por Dios. Bueno, pois entré en estrés e cando alguén entra en estrés é horrible. Para pechar un capricho revanchista, porque é un capricho para botar un sorriso así para rematar, feminista. Ponte mis pantalones ahora mismo, hija mía. He querido que te pongas los pantalones en este momento señalado para que sepas, querida Clotilde, que en toda tu vida volverás a ponértelos, que los he de llevar yo, Dios mediante, a cada hora y cada día, todo el tiempo que dure nuestra unión, y ojalá sea muchos años. En santa paz, amén, ya lo sabes, puedes quitártelos. Confusa, avergonzada, ya con más ganas de llorar que de reír, Clotilde obedeció mejor lo que pudo, obedecer es ley. Pero Abreu, a pesar de la higiene conyugal, tenía el plomo en el ala. Los restos y reliquias de su mal vivir pasados remanecieron en achaques crónicos. Su mujer le cuidaba con verdadera abnegación, le cuidaba, eso lo sabemos todos, y se desvivía por él. Ponte mis enaguas, querido Nicolás, ponte aprisa mis enaguas. Y la orden se repetía siempre, con voz de pájaro, y el hombre bajaba la cabeza atándose torpemente al talle las cintas de las faldas guarnecidas de encajes. Para que sepas que las llevas ya toda tu vida mientras yo sea tu enfermerita, ¿entiendes? Bueno, moitísimas gracias por escoitar. Bueno, gracias. Moitas gracias por asustarte. Bueno, moitas gracias pola túa intervención, por suposto. Excelente, e tamén por axudarnos a cumprir cos horarios. Estamos rigurosamente nos prazos marcados. Ana María Freire pecha esta mesa que non o dixen ao principio, pero se sabe, está no programa, trata sobre o pensamento social e feminista de Emilia Pardo Bazán. Que peche esta ronda de intervencións Ana María Freire non está feito dunha maneira, como vos diría eu, non é a mantenta, pois pecha ela, pero ela podería abrila, podería pechala, podería estar un día enteiro falando ela sola de Emilia Pardo Bazán, porque creo que todas as persoas que estamos aquí e que temos esa información sabemos que é a persoa que máis tempo dedicou, máis esforzo dedicou a iluminar a obra de Emilia Pardo Bazán desde o punto de vista da investigación académica, que poñer o seu nome en calquera buscador vinculado a Emilia Pardo Bazán nos remite a páxinas e páxinas e páxinas e páxinas infinitas, que abordou todos os aspectos posibles Bueno, seguramente hai máis que aínda se poderán abordar, ela non lo dirá, do que fixo Emilia Pardo Bazán, do que significou e ao mesmo tempo aprender sobre a súa obra da man de Ana María Freire, do que ela mesma investigou e escribiu ou do que ela dirixiu en traballos de investigación, nos axuda tamén a entender o perfil humano dun personaxe que é en sí mesmo xustificador ou xustificadora de falar dunha literatura que a teña como eixo central. Ela é catedrática de Literatura Española na Facultade de Filoloxía da UNED, dirixe o Departamento de Literatura Española e Teoría da Literatura, foi vicedecana e é un referente internacional no seu campo, é unha recoñecida estudiosa, como vos dixen, como lles dixen, da figura da obra de Emilio Pardo Bazán, e sigue involucrada na preparación dos eventos científicos, académicos e divulgativos con que se conmemora este ano o centenario. Non sería igual a conmemoración deste centenario, eu creo que sin os aportes que a nosa convidada ten feito e seguirá a facer. Non vou relatar as súas publicacións que están na documentación entregada e inmediatamente lle dou paso e agradezo moito, moitísimo a súa presencia, porque nos vai falar ademais do optimismo realista de Emilia Pardo Bazán perante a causa da muller. Ana María, cando queiras, sabes que tes media hora. Moitas gracias, María Xosé. Aínda que o meu galego non dé para moito máis, <laughs> quero agradecer ao Consello, á Consellería da Cultura Galega, da Xunta, este acto, a invitación, a presenza de quenes están aquí. Paso xa a falar. Estou tentada de comenzar como comezou, paso al castellano, un doctorado honoris causa al que he asistido en mi propia universidad. Se concedían dos doctorados honoris causa y cuando habló el primero de los nuevos doctores, comenzó diciendo: muchas gracias, estoy encantado de estar aquí. Para terminar diré, y todo el mundo se quedó callado. Digo lo de para terminar porque siempre le dicen a uno que le quedan 20 minutos para terminar. Y como me han dicho que me limite a 20 minutos, bueno, a mí no me han dicho 20 minutos, pero he estado tentada de comenzar como aquel doctor honoris causa. <clears throat> Mi intervención haciendo un guiño a un título de doña Emilia, podría titularse también, en vez del título que he dado, Reflexiones críticas sobre el feminismo, <clears throat> desde el punto de vista de Emilia Pardo Bazán, porque he procurado que ella hable más que yo. Me he pasado la mañana suprimiendo citas y palabras suyas que espero que no hagan perder el sentido de lo que voy a contar. La lectura a lo largo de los años, no solo de su obra literaria, sino de su obra periodística, de sus conferencias, de sus respuestas a las entrevistas que concedió, me han ido mostrando con sus propias palabras cómo entendía ella la causa de la mujer. Sus respuestas a las entrevistas que concedió, a las que he dedicado un trabajo, ayudan a completar... No sé si importa que me quite esto porque se me está distrayendo <laughs> muchísimo. Sus respuestas a las entrevistas que concedió, a las que he dedicado un trabajo, ayudan a completar la autobiografía que no quiso dejarnos Emilia Pardo Bazán, quizá porque no quiso y quizá porque no tuvo tiempo entre las múltiples actividades que tenía, ya que los apuntes autobiográficos de 1886 solo abarcan la primera mitad de su vida y le quedaba otra mitad, otra media vida en la que habló, y no poco, de sí misma y de sus opiniones. Y en toda biografía se tiene que tener en cuenta lo que escribe desde los apuntes autobiográficos hasta que se muere, porque si no, falta muchas opiniones suyas, muchas palabras suyas. En las entrevistas escuchamos su voz a propósito de la política, de su propia creación literaria, de la Real Academia Española, de sus estrenos teatrales, de su cátedra universitaria, de la Guerra Mundial, etcétera, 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 y del feminismo. Y es destacable la seguridad con que, con distintos matices al hilo de las circunstancias, mantiene sus ideas a lo largo de los años. Esta es una de las cuestiones que a mí más me ha llamado la atención. Dice una cosa en un año y dices, bueno, a lo mejor varía al cabo del paso del tiempo. No. Bueno, ahora pondré ejemplos, ¿no? Su conocimiento propio, suyo, de sí misma, le mostraba que la capacidad de la mujer era igual que la del varón, por lo menos. Conoce a mujeres muy valiosas y a hombres que no lo son tanto y viceversa. Doña Emilia no idealiza a la mujer y tampoco el varón es el enemigo frente al que hay que posicionarse. La costumbre, tengan en cuenta esta palabra porque ella la utiliza en varias ocasiones cuando habla de la condición de la mujer en la España de su época, la costumbre ha llevado a que las cosas sean como son. Es más, doña Emilia señala que las cosas han empezado a empeorar en su propio siglo, en el XIX, y cito: un marido del siglo XVIII, sin derechos políticos, se encontraba más cerca de su esposa que el burgués elector y elegible del siglo XIX. Hoy él ha andado, ella no se ha movido. Distancia incalculable los separa. Sus lecturas y sus reflexiones le han ido mostrando dónde radica el problema y, por lo tanto, la solución. En la educación. Mientras no se ponga a disposición de las mujeres al mismo nivel que los hombres, no será posible la igualdad en el plano personal ni en el social. Ella misma se procuró desde pequeña la educación que la España de su tiempo no contemplaba para la mujer. Lecturas, estudio de idiomas, viajes al extranjero que amplían el horizonte, ayudando a conocer otras mentalidades, otras costumbres, otros puntos de vista. La educación, el estudio, el conocimiento están en la base de la igualdad, aunque la mujer española de su tiempo no sea consciente de ello, como le demostrará el escaso éxito de la Biblioteca de la Mujer, que tuvo más lectores que lectoras. No las culpa, pero se lamenta de ello en varios momentos a lo largo de su vida, como veremos. Esta arraigada idea de que en la educación está la solución se advierte en pasos que ella misma fue dando a lo largo de su vida. Habla de ello en público en su célebre conferencia en el Congreso Pedagógico Hispano-Portugués Americano, pero además, personalmente, se traza un plan. No cabe duda de que ella tenía sus objetivos. Se propone, y llegará a conseguirlo, donde sus deseos pueden convertirse en realidades, si no inmediatamente, en un plazo razonable. Su lema parece ser sin prisa, pero sin pausa. Así, a comienzos del siglo XX, llegará a ser nombrada consejera de Instrucción Pública, donde se van cociendo los objetivos a los que ella aspira. No mucho tiempo después, lo viene preparando desde antes, desde bastante antes, por lo menos desde 5 años antes, tengo documentado, la mujer consigue con ella, digo la mujer en general, con ella, una cátedra de universidad por primera vez en España, demostrando de este modo que está tan capacitada para ello como el hombre. En 1918, la respuesta autógrafa que se reproduce en facsímil en la revista Política y Parlamentaria del 1 de junio, a la pregunta ¿a su juicio dónde está el porvenir y cuál debe ser la base del engrandecimiento de España? Y dice, en la instrucción entera y general, extendida a todas las clases y sin diferencia entre los dos sexos. Doña Emilia fue realista en su estilo literario y en su percepción de la realidad, y esto se encuentra en la base de su feminismo. El varón no es el enemigo. La mujer de su tiempo todavía no percibe el problema como ella. El camino no es que las mujeres, como en otros países, se unan para defender su causa frente al varón. Su realismo y su inteligencia le hacen ver que se trata de estar donde están ellos, en liceos y universidades, para procurarse una formación, sí, pero también en el mundo profesional. Y ella lo hace procurando escribir y lográndolo en los mismos periódicos que los mejores escritores del momento, dirigiendo una publicación periódica a los 28 años, la Revista de Galicia, fundando otra años después, el Nuevo Teatro Crítico. Estar donde están ellos, decía, y hacerse oír desde donde se hacen oír ellos, ateneos, academias, círculos culturales y también políticos, Porque la mujer está capacitada para ocupar un cargo político con la misma o mayor eficacia que un hombre. Ella se propone estar presente en esos mundos como cuestión personal, pero no solo como cuestión personal. En cada logro le satisface, y así lo escribe, pensar que con ella ha dado ese paso la mujer. Son varias las veces que lo escribe, pero a mí me gusta citar una carta a Blanca de los Ríos refiriéndose al Ateneo de Madrid, donde poco antes de que Emilia Pardo Bazán fuera la primera mujer admitida en la institución como socia de número, Blanca de los Ríos fue la segunda, ese logro era impensable y le escribe a Blanca: vuelva usted la vista atrás, recuerde que hace 8 meses era un problema que el Ateneo admitiese a la mujer como socia. Mire usted el salto, esa nutrida votación, esa posibilidad de una elección segura en junio, y sé que como yo se siente usted victoriosa. Aparte de este triunfo, que es un triunfo de la mujer, y mirando solo al egoísmo personal mío, tal, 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 tal. Es un triunfo de la mujer cada vez que ella da un paso y afirma su pie. Esto se lo dice porque en ese momento, el de que no se han podido arreglar mejor las cosas, espera convertirse además, en breve plazo, en presidenta de la sección de literatura del Ateneo, menos de 2 años después de haber ingresado en él. La referencia explícita a su triunfo como un triunfo de la mujer se encuentra más veces, como digo, mantiene el mismo pensamiento a lo largo del tiempo, porque en su respuesta al periodista El Duende de la Colegiata, en 1913, en la revista Por esos mundos, a la pregunta sobre cuándo entraría en la Real Academia Española, ella responde: probablemente nunca, a menos que desaparezca de allí el oscuro dominio que hoy la mangonea. Ellos no me admiten porque soy mujer y yo aspiro a entrar allí justamente por lo mismo. Emilia Pardo Bazán se interesa y conoce el movimiento feminista en otros países y conoce bien su propio país, lo que le lleva a considerar que buscando metas semejantes para la mujer, los medios, si se quiere que sean eficaces, no pueden ser los mismos, por ejemplo, que en el Reino Unido o en los Estados Unidos. No voy a poner ejemplos, pero era la época de las sufragistas, las pancartas, las manifestaciones, etcétera. Más próximo ve, a la altura de fin de siglo, el modelo francés del que escribe que es el que más promesas encierra y más fruto ha de rendir. Aquí casi invito a ler un artículo que está en La Vida Contemporánea, que está accesible libremente, de forma digital y que acabo de saber que acaban de sacar una nueva edición corregida, pulida, mejorada, etcétera. No voy a detallarlo y les invito a leer este artículo que se titula Algo de feminismo. Ella dice, en Francia hay muchos feministas, no muchas, muchos feministas. Son gente, y es a lo que aspira ella y cree que es el camino aquí, son gente tranquila, cauta, más bien conservadora, poseen el buen sentido de la lógica y tienen la virtud de la calma. Dejan desenvolverse los acontecimientos, quieren que sus vecinos de Allende la Mancha les den hecho el trabajo de experimentación. Los encajes siempre arriesgados y difíciles, encomiendan la parte que podemos llamar de extravagancia que en sí lleva toda innovación, las crudezas y las rarezas antipáticas al gusto y a la fina crítica, a los Estados Unidos. Fían en el auxilio de la raza anglosajona para asaltar las posiciones de vanguardia y serenamente cubren la retaguardia en tanto que llegue el momento de avanzar a su vez. Bueno, esta es la táctica que ella ve como envidiable o por lo menos como imitable y como digna de encomio en Francia, ¿no? Bueno, en Francia, además de defender las mujeres su propia causa, también hay hombres que están a favor de ella y, según Pardo Bazán, en Francia, como acabo de decir, deja la avanzadilla a los países anglosajones que les hagan el trabajo sucio, vamos a decir, y luego Francia dará el paso adelante. Todo ello sin desestimar el trabajo por la causa de algunas mujeres avanzadas de las que habla a continuación, como las de la revista La Fronde, de la que habló Santiago Díaz Laje el otro día en La Coruña. El camino para conseguir la meta, según Emilia Pardo Bazán, será más lento de lo deseable, pero más seguro, que es lo que le importa. A propósito de un discurso que también ha mencionado Joe del Marqués del Busto en la Real Academia de Medicina, que considera verdaderamente desafortunado y lo desautoriza en el fondo y en la forma, doña Emilia escribe en marzo del 92 en el Nuevo Teatro Crítico que es la llamada cuestión de la mujer acaso la más seria de las que hoy se agitan. No porque haya de costar arroyos de sangre, que como parece que va a costar la social, con la cual está íntimamente enlazada, sino al contrario, porque teniendo soluciones mucho más prácticas y de más fácil planteamiento, aunque hoy aparezca latente, vendrá por la suave fuerza de la razón a imponerse a los legisladores y estadistas de mañana. Y parecerá tan clara y sencilla, no obstante sus trascendentales consecuencias, como ahora se les figura de intrincada y pavorosa a los cerebros débiles y a las inteligencias petrificadas por la tradición del absurdo. Bueno, salto ya un trozo. En un artículo que no puede obviarse cuando se trata de este tema, publicado en junio de 1901 en La Vida Contemporánea, que con evidente voluntad de que llegara a cuantos más mejor, volvió a publicar en De siglo a siglo, como ella decía, lo que está en la prensa se puede perder en las hemerotecas. Dice, lo que queda en libro por lo menos tiene una cierta garantía de salvarse. Y publica ese artículo otra vez en De siglo a siglo y le pone título, porque en La Vida Contemporánea no tiene título. Y aquí se llama El mundo marcha. Y Emilia Pardo Bazán comienza admitiendo que en sus escritos ella no abusa de la nota feminista, pero alguna vez hay que hacerlo. Dice, sin embargo, hay momentos en que lo interesante del movimiento feminista impulsa a dedicarle algunos renglones. Es la única gran conquista de la humanidad, la más trascendental de fijo en sus resultados y en su alcance, que se habrá obtenido pacíficamente sin costar una lágrima ni una gota de sangre. Habla de las revoluciones que hay en todas partes, que son las que hacen avanzar la historia, y dice que en la reivindicación de los derechos de la mujer nada parecido encontraremos. Paz, razón, paciencia, constancia, las únicas armas para conseguir el fin. Lento el progreso, lentísimo, y en cambio cada paso que se adelanta, prenda segura es del paso siguiente. Y habla de los feministas que apoyan la causa de la mujer. Y viene a decir, y resumo ya, que en España, para que una mujer como doña María de Zayas hubiera protestado de la sujeción de su sexo, dice, hay 3 o 4 hombres eminentes que hablan a favor de la causa feminista. Dice, en los primeros siglos de la Iglesia, época de mujeres extraordinarias, no solo por la piedad, sino por la cultura, se alzó en favor de la mujer la voz atronadora y prestigiosa de San Jerónimo. No sé dónde lo oyó, pero tenía una voz atronadora, San Jerónimo. Ya en el siglo XX, Emilia Pardo Bazán hace gala de su realismo y de su optimismo, que siempre están presentes en sus valoraciones, cuando con objetividad ante lo que falta por hacer, que es mucho, hace balance de lo que se ha conseguido, concretamente en cuanto a la instrucción y a la educación de la mujer. A mí me llama la atención la objetividad de doña Emilia, porque del mismo modo que está dispuesta a pelear por la causa, cuando alguien dice algo equívoco, bueno, erróneo sobre este asunto, ella pone los puntos sobre las íes y lo pone en su sitio, ¿no? Dice, no ha mucho leí en una revista extranjera de sociología que en España no se le permite a la mujer asistir a los establecimientos de enseñanza del Estado. Esto ya es en el siglo XX, a principios. Dice, es inexacto, la ley lo permite. No excluye a la mujer del instituto ni de la universidad. La mujer, en 1903, puede ser bachiller, licenciado, doctor en medicina, en derecho, en filosofía y letras. El obstáculo no está en la ley, sino en la costumbre, vuelvo a la palabra de antes. Pueden ir, pero no van. Esto es lo más deplorable que si mediase una prohibición. La prohibición desaparecería. El retraimiento manso, rutinario, obstinado resiste mejor al progreso y no se sabe por dónde atacarlo, por dónde derrocarlo de su altar de piedra. No debe alegarse para explicar tal retraimiento la contradicción de que no está permitido a la mujer ejercer una profesión para la cual oficialmente se le ha reconocido aptitud. El caso es que en España se permitía estudiar para cualquier carrera universitaria que te preparaba para ejercer una profesión, pero a las mujeres no se les permitía ejercer esa profesión, lo cual era una contradicción, y ella lo que propone, y abrevio lo que tengo escrito, es que en cuanto unas cuantas se pongan a ello, vaya si lo van a conseguir, pero no se ponen. El obstáculo, dice doña Emilia, no está en la ley, sino en la costumbre. La ley entre nosotros es de completa amplitud. Las costumbres son las que tienen moho, un moho dificilísimo de limpiar, acaso imposible en el presente estado de cosas. Aunque fuera con retranca, la presencia de la mujer en determinada opción política la lleva a dar a esa de Queirós una respuesta que él no esperaba. Cuando el novelista portugués le comentó, lo cuenta ella misma, que le extrañaba mucho que una persona tan y tan y tan, dice ella, y aquí más campanadas, como yo, fuese retrógrada y monárquica. Le pregunté qué entendía por retrógrada, porque realmente no me daba cuenta de ese matiz de mi espíritu, y el insigne autor del Primo Basilio se hizo un lío, perdónenme la expresión, porque tampoco había averiguado por qué fuese yo una apagaluces. Quedó sentado que ese delito no podía probárseme. Y respecto a mis opiniones monárquicas le dije, estoy dispuesta, ya digo que va con retranca seguramente, pero luego veremos que sigue manteniendo esto pasados los años. Estoy dispuesta a declararme republicana cuando vea que existe una república con presidente hembra. Mientras las repúblicas sean más sálicas que las monarquías, estas tienen toda mi simpatía y adhesión. España hoy está regida por una mujer. Abriendo mucho la boca, esa de Queirós exclamó en portugués, isto é o que non imaginaba. Y aquí tiene usted mi inofensivo y casi humorístico feminismo. Podría ser una respuesta de circunstancias, ocasional, si muchos años después, o sea, pues a ver, ¿con cuántos? Pues como 10 años después o 12, tendría que mirar las citas todas, que no las tengo más que para la publicación. Si muchos años después, o unos 10 o 12, no se reafirmara en la misma opinión sobre el régimen monárquico. Todavía reciente el final de la Primera Guerra Mundial y lamentando que haya tenido que ser en unas circunstancias tan dolorosas, opina que, comillas, esta guerra tan descomunal, tan prolongada, tan agotadora, tan cruel, menos por las violencias que la acompañan que por su misma esencia, ha de traer consecuencias favorables a la causa de la mujer, porque ha visibilizado su capacidad para estar a la altura del varón. Y escribe doña Emilia, el que las instituciones de un país sean o dejen de ser democráticas no ha sido nunca un obstáculo para que ese país guerree y hasta tenga carácter esencialmente belicoso. No es en los países de carácter democrático, en las repúblicas, sino en ciertas monarquías, donde la mujer goza de derechos políticos como el hombre. Desde luego, convengo con las congresistas de un Congreso Internacional Feminista que no puede llamarse democracia aquella en que la mujer carece de derechos y el hombre los disfruta. Lo que no me agradaría sería que bajo un aspecto feminista y social se rebozase una mera parcialidad política. Cuando en el verano de 1919, en Meirás, el periodista José Francés le pide su opinión sobre, comillas, el verdadero feminismo después de la guerra, cierro comillas, le responde doña Emilia. Todos los feminismos son verdaderos en cuanto tengan por objeto conseguir ventajas para la mujer e igualarla en derechos con el varón. En España, el feminismo no avanza un paso, a pesar de tanto como se habla de él y de tantas apariencias como pudieran hacer suponer que no tardará en alcanzar algunos triunfos. En el resto del mundo, cada nación lo va planteando de distinto modo y las señales le son favorables en conjunto y hasta favorabilísimas. No hace mucho me preguntaban en un coloquio, ¿cómo voy de tiempo? Porque cuento esto o no lo cuento. Bueno, pues entonces, bueno, voy a atreverme. No hace mucho me preguntaban en el coloquio de una conferencia que di sobre Pardo Bazán qué opinaba Pardo Bazán sobre el voto femenino. Y, aunque sorprenda, no consideraba que fuera urgente llegar a esta meta, que lo era. Ella pensaba que era una meta urgente, pero todo a su tiempo y los nabos en adviento. Desde que en diciembre de 1916 nació el periódico El Día, Emilia Pardo Bazán colaboró en él junto a destacados autores del momento y junto a una feminista tan conocida como Margarita Nelken. A finales de 1918, Margarita dio una conferencia en el Ateneo, se lo facilitó doña Emilia, en la que citó a nuestra escritora Y muestra coincidir con esta en algunas ideas sobre el feminismo. Luego se radicalizó mucho más Margarita Nelken en un determinado sentido, pero en este momento, que es 1918, comenta lo siguiente. Margarita Nelken, que nadie lo diría. Hoy día, el voto de las mujeres ya no es un tema para chistes, sino que es una realidad en muchos países, mejor dicho, en los principales países. ¿Y nosotras? Pues nosotras, Dios quiera que no votemos en mucho tiempo. Y no quisiera en modo alguno que mis palabras fuesen interpretadas como censura ni como crítica a la mujer española. Pero, ¿y nosotras? Hay muchas feministas hoy día en España. Hay, y esto es más significativo, muchos feministas también. Pero ¿es que verdaderamente las mujeres de España merecemos el voto? ¿Es que verdaderamente los y las feministas de España pueden creer que el voto de las mujeres reportaría algún beneficio a este país? Yo, feminista acérrima, me atrevo a declarar rotundamente que no. Quien quiera conocer la argumentación, lea el periódico El Día, que está digitalizado en la hemeroteca digital de la Biblioteca Nacional, y explica, sería duplicar el voto de los maridos, ¿eh? Sería duplicar el voto de los maridos hoy por hoy. Cuando la mujer tenga la instrucción, la educación, el criterio propio, etcétera, etcétera, pues efectivamente, y como solo podían votar los maridos instruidos y que estaban capacitados para hacerlo, pues decían, es que ahora mismo sería, pero traumático. Bien. A doña Emilia le favoreció su capacidad de no sucumbir ante los reveses. La Biblioteca de la Mujer fue un caso. No había obtenido los frutos que ella esperaba, pero con su realismo y con su sentido práctico, culminó la biblioteca en 1913 con dos libros de cocina, que era lo que agradaba a la mujer de su tiempo. La causa de la mujer fue, para Emilia Pardo Bazán, una actitud vital siempre presente en sus enfoques y en sus proyectos. Nunca tuvo tono de desafío, sino de afirmación firme de una convicción. La mujer es tan capaz como el hombre y solo necesita la oportunidad de demostrarlo, y de eso se trataba. En sus últimos años hizo su propio balance de lo conseguido hasta entonces con los medios que en cada momento le parecieron más oportunos. Doña Emilia vivía el presente, era realista, pero alentaba su empeño la certeza, la seguridad de que la razón y el buen sentido acabarían imponiéndose. Si ya en 1893 había escrito en la advertencia preliminar al tomo de Stuart Mill, que acaba de citar Marilar, en la Biblioteca de la Mujer, lo siguiente: cuando una gran reforma late en la conciencia, la impulsan a la vez por propia iniciativa y con deseo de hacerla suya las tendencias más contrarias, por ejemplo, el individualismo utilitario de Stuart Mill y el socialismo internacionalista de Bebel. Pues eso lo decía en 1893. Y 10 años después, en una crónica de la ilustración artística, 1903, sigue: noto algo de consolador que alienta la esperanza, ya digo, realismo y optimismo, que alienta la esperanza, el hecho de que ninguna persona culta e imparcial que examine despacio la situación de la mujer ante la ley y la costumbre deja de manifestarse en ese sentido que se llama feminista y no debiera llamarse más que humano. Sabía que el triunfo de la causa de la mujer sería el triunfo de la lógica, de la sensatez, del sentido común. En la consecución de sus objetivos conoció luces y sombras que voy a resumir para rematar con unas palabras suyas. Su primer objetivo fue conseguir que la mujer tuviera una educación igual a la del hombre, y habla de ello en su discurso del Congreso Pedagógico. Llega a introducirse donde se cocinaba ese proyecto que ella tenía, llega a ser consejera de Instrucción Pública y con vista larga y paso corto, porque yo creo que esto es lo que tuvo doña Emilia, vista larga y paso corto, sea donde voy, tarde más o menos llegaré. Se propuso y llegó a ser la primera mujer catedrática de universidad en España, tenía mucho que decir y que enseñar e intentó proporcionar los medios para ello a la mujer de su tiempo, creando la Biblioteca de la Mujer, y tuvo que reconocer que el terreno tampoco para eso estaba preparado. En el prólogo de la cocina española antigua, en 1913, confesaba su optimismo y su ilusión en los inicios de ese proyecto y que la realidad se impuso. No voy a leer la cita porque al parecer voy muy justa de tiempo, Pero digo algo. Tiempo ha que fundé esta Biblioteca de la Mujer aspirando a reunir en ella lo más saliente de lo que en Europa aparecía sobre la cuestión tan de actualidad como el feminismo. Suponía yo que en España pudiera quizá interesar este problema, cuando menos a una ilustrada minoría. No tardé en darme cuenta de que no era así. La biblioteca tuvo que interrumpirse en el noveno tomo, a pesar de mis esfuerzos por prestarle variedad, mezclando en ella obras de historia, de devoción. Bueno, encariñada, sin embargo, con la idea, siempre esperaban que la biblioteca continuase, solo que aleccionada por la práctica y como en los años transcurridos no se hubiesen presentado sino aislados y epidérmicos indicios de que el problema feminista que tanto se debate y profundiza en el extranjero fijase la atención aquí, decidí volver a la senda trillada y puesto que la opinión sigue relegando a la mujer a las faenas caseras, me propuse enriquecer la sección de economía doméstica con varias obras que pueden ser útiles, contribuyendo a que la casa esté bien arreglada y regida. Y saca sus dos tomos de la cocina española antigua y la cocina española moderna. Doña Emilia vio desde el principio, estoy recopilando y resumiendo, doña Emilia vio desde el principio que su camino no era escribir en revistas femeninas, sino en publicaciones periódicas en las que escribían ellos, los mejores. Tampoco se planteó escribir novelas para mujeres. Las novelas de Emilia Pardo Bazán era para quien las quisiera leer, hombres o mujeres, lectoras y lectores, cultos o que quieran cultivarse. Entendió que el camino no era crear un frente de mujeres opuesto a los hombres, sino compartir al mismo nivel el mundo que ellos ocupaban. Y se mete en el Ateneo, pretende entrar en la Real Academia Española, pertenece a la Sociedad Económica Matritense de Amigos del País, y así, y ya termino con esto, su propio balance le llevó a escribir al rey Alfonso XIII en 1916, cuando es nombrada catedrática de universidad, con una satisfacción que no oculta, lo siguiente. En vez de entregar a la posteridad 10 o 12 tomos de feminismo, que seguramente no leería nadie, me he limitado a dejar unas cuantas acciones definidas, ejercitadas contra la corriente y venciendo la inercia. Y eso lo cumplí sin lastimar ningún legítimo interés social. Con esto termino y tengo que decir que esta cita la conocí gracias a Mónica Barr en su trabajo del DEA, cuando me pasó el trabajo para que lo revisara, ella había encontrado este documento que está en el archivo de la Real Academia Galega. Y nada más, muchas gracias. Gracias, moitísimas grazas. O tempo está absolutamente ben cumprido, quédanos un cuarto de hora para a seguinte intervención. Si hai algunha pregunta, pois, van dar un micrófono para as persoas que podan ao mellor non coñecer a todas quen están na sala, se non vos importa dicir o nome, así queda registrado tamén para o streaming. Bueno, eu son Encarna Otero e quería, en primeiro lugar, dar os parabéns e as grazas por este ano. Isto é un acto máis deste ano, pero os parabéns e as grazas. E eu, cando María Xosé e Mónica facía de referencia á revista da palabra silenciada, reflexionaba, claro, xa teño unha edad, que ese número cando saíu, que foi un esforzo inmenso facelo, foi motivo de polémica porque efectivamente Emilia Pardo Bazán non formaba parte de Galiza. Xa non se entraba en máis. Emilia Pardo Bazán non era Galiza. E, por tanto, ese número, que foi un esforzo ímprobo, pasou así por ese motivo. Hoxe en día ese debate existe, pero é menor. E Emilia Pardo Bazán aparece co traballo todo voso e co do traballo que se fixo antes como un referente da cultura, da literatura, do pensamento e da vida de Galiza. Eu creo que en poucos anos, porque tamén temos que ver en positivo, as mulleres que tantos referentes necesitamos femininos. É moi importante que na nosa vida deixamos dar estes pasos, non? E unha pregunta que vos quería plantexar, isto é unha reflexión en voz alta, non? O que pasou con ese número da festa da palabra silenciada. É verdad que algunhas persoas pretenden enfrentar a Rosalía e Emilia, pero coas mulleres pasa sempre o mesmo. O que pretenden é enfrentarnos, sempre. As mulleres feministas temos que estar enfrentadas. E entonces eso sempre se pretendeu facer e é un máis. Do mismo xeito que aínda vemos como homes os ten que perseguir a policía porque a muller non lle ten a cea preparada, e isto pasou antonte, pois isto é unha dos elementos clásicos, digamos, da confrontación, da pérdida do poder patriarcal co feminismo, enfrentarnos ás mulleres como feministas. E logo, unha pregunta que vos quería facer é a respecto das contradicións. Eu creo que todas as mulleres feministas teñen contradicións no seu facer, porque non só moven os marcos, senón que teñen que construír un terreno propio, e iso é moi difícil. Entonces, evidentemente, as contradicións de Emilia Pardo Bazán podían ser unhas as que corresponden ao seu tempo, non? E hoxe en día, pois, haberá outras. Entonces, é unha pregunta que vos quería deixar na mesa, porque eu creo que é unha constante de alguén como as mulleres feministas que na súa práctica pretende construír un mundo diferente. E eu creo que Emilia, polo que me permitíchedes aproximar a ela, é das máis consecuentes en un aspecto fundamental. É dicir, ela tiña moi claro que as mulleres tiñan que ganar diñeiro para ser independientes. Ela, o comportamento cos seus fillos, o comportamento na súa vida sexual e afectiva e amorosa, o todo. A mí me parece que é moi pouco contradictoria, co seu pensamento e cas súas emocións e os seus amores. Entonces, vos deixo esta pregunta enriba da mesa porque a mí me parece dunha actualidade tal que é así, non? Como, bueno, como viven moitas mulleres ou como vivimos. Moitas gracias, Moitas grazas. Vamos, si hai máis preguntas, por favor, facémolas todas agora para que entre elas logo se distribúan as respostas e podamos chegar ás 7 coa conferencia de Pura Fernández. Algunha pregunta máis, por favor? Algún comentario, reflexión que queirades aportar? Non? Bueno, pois entón esta reflexión que nos facía Encarna Otero, calquera das tres ou as tres. Hola, Encarna, non che coñecía. Bueno, pois a festa da palabra está aquí, esta foi dixitalizada, pero exactamente cal era a pregunta, que onde estaba a festa? Queres dicir que non se falou da festa, non apareceu na festa, claro, si non se trae ex profeso aquí. Non era Galiza, non. Claro. Non. No, e ademais era non. Sí, estou de acordo contigo. Sí. Somente efectos de grabación, cando fale o público ten que ter o micro na man. Non, nada máis. Si non hai máis comentarios, hai máis comentarios? Eu non sei se o das contradiccións, pois yo la especialista, si quere contestar, pero é que eu estou totalmente de acordo co que ti dixeches. E, a ver, creo que moitas das persoas que escribiron sobre Pardo Bazán, pois din que ten aspectos contradictorios, pero como os teñen os homes, o que pasa é que parece que se admiten contradiccións nos homes que nas mulleres, non? Pero eu estou totalmente de acordo contigo que en moitas cousas hai unha coherencia, non? Como é, bueno, pois, quero escribir, non hai esta situación, o sea, de matrimonio que me impón uns límites, pois voume separar, etcétera. Ou como pode ser a súa vida amorosa posterior, ou como pode ser levar as fillas ao instituto. Mira, precisamente sobre iso hai unha pregunta, discúlpame que xa cha fago directamente do chat que me acaban de pasar. Hai unha persona que pregunta que estudiaron as dúas fillas de Emilia. A ver, quero dicir, as dúas fillas de Emilia estudaron nada máis no instituto, bacharelato, non foron á universidade. O fillo tampouco. E sobre iso, pois... Fixo carreira militar, non? O fillo era militar. O fillo, é verdad, perdón. Sí, fixo sí, carreira quería militar. Dicir, non, que, expreseime mal, leva toda a razón, non. Estudou dereito, pero quero dicir que seguiu a carreira militar, eso é o que ela lle disgustaba, o sea, non foi un intelectual. E quería engadir algo ao que decía Ana Freire, que a mesma Emilia o di que non había unha lei que impedira ás mulleres ir á universidade, porén, tiñan que ter o permiso no instituto do director do instituto, e na universidade do decano. E tiñan que vencer, é que volvemos a falar de representacións sociais, costumes, emocións e tal, porque, aínda que, por suposto, buscamos a complicidade dos homes feministas, está claro que os varóns resistíronse a perder os seus privilexios e aínda se resisten. E entón, na universidade, Temos textos de Arenal moi elípticos, si queredes, porque non reflectindo esta é a miña experiencia, pero hai un texto brutal onde di: esperemos que los señoritos en algún momento se comporten con las mujeres que asisten a la universidad con el mismo respeto con el que tratan a las mujeres que van a los toros y al teatro. Ah, entonces, a ver, a mí eso paréceme que está vindo a decir como a trataron. Segundo, a Emilia, os alumnos, que eran, había homes nada máis, na universidade fixéronlle boicot, etcétera. O sea, quero decir, o propio da academia. Entón, hai todas esas resistencias que, claro, dificultaban moito para un pai, mentalmente unha nai, mandar a filla a estudar, non? Pois temos os 5 minutos precisos para facer os cambios de micrófono e demais. Hai algunha pregunta máis? Ah, perdón, perdón, perdón. Solo era completar el dato, González Herrán, solo era completar el dato que dio Marilar, que lo recordó ayer en el acto inaugural de la jornada, el rector de la universidad, y es que, en efecto, tenían que tener permisos, etcétera. Y en 1910, precisamente cuando ella era miembro del Consejo de Educación de Instrucción Pública, se publica la ley que exime de este permiso y, por tanto, ya pueden ir libremente, pueden matricularse libremente en cualquier carrera. Si ella influyó o no en que se hiciera ese decreto, parece razonable, puesto que estaba dentro de la cocina donde se hacían los decretos, ¿no? Pois agora sí, moitas grazas, aplaudimos as nosas ponentes.